pasado 8 de marzo, as galegas deixamos o que estábamos a facer nun momento dado do día, saindo dos nosos fogares, dos nosos lugares de traballo, das aulas, participando activamente no Paro Internacional de Mulleres, nas concentracións e mobilizacións convocadas en centros de localidades, conseguindo poñer no foco do debate social o lugar que desempeñamos na sociedade, a problemática dos cuidados e a discriminación que sufrimos tanto nos lugares de traballo como fora destes. E aínda que para moitas de nós, o 8 de marzo de 2018 sexa lembrado como unha xornada histórica onde miles de galegas rebordaron as prazas e vilas do país, un ano despois aínda non se abriu proceso algún que levase a mudanzas concretas, nin se recolleron as reivindicacións e demandas para que as mulleres teñamos vidas dignas nin por parte do goberno galego nin do goberno do Estado. Todo o contrario, desde aquela asistimos a un rearme do patriarcado. Fomos aldraxeadas con sentenzas machistas que espallaron a sensación de impunidade e multiplicaron as agresións. A dereita máis reaccionaria está a poñer en cuestión as leis de igualdade, atacando novamente os nosos dereitos reproductivos, as pensións públicas, a conciliación e negando a fenda salarial. É preciso dar un paso máis. Cómpre impulsarmos na Galiza unha xornada de combate, de loita e confrontación. Por iso convocamos Folga de 24 horas, para que dunha vez por todas o poder entenda que as mulleres estamos fartas da desigualdade e das agresións que sufrimos, e porque non imos permitir que nos fagan retroceder nos nosos dereitos cando aínda nos quedan moitos por conquistar. Por min, por ti, por todas, o 8 de marzo fai folga, participa nas movilizacións convocadas pola CIGA e por Galegas 8M durante a xornada de folga de mulleres.